a pesares de pedir pois o dispositivo necesario, o que tivemos foi o mínimo, e, polo tanto, unha vez máis, os galegos valémonos por nós mesmos, e ao final pois, conseguimos o que pretendíamos, non? E pretendemos obtivemos ter as praias de Galicia máis limpas que nunca. Pero incurrimos en gasto, e este gasto é de todos os galegos e as galegas, e polo tanto non o podemos permitir. Dentro de o que é o lóxico, quen contamina paga, e hai un responsable que ten que exixir. Vista esta situación, tal e como lles avanzaba, non nos queda outra máis que recurrir aos tribunais, porque, de logo, os galegos non poden pagar esta desfeita de máis de 2,3 millóns de euros, porque hai moitísimas cousas onde poder invertilas, entre outras, concienciar o persoal para que non cheguen os plásticos pois ás nosas praias e non haber plástico nos nosos mares. Polo tanto, dentro dese principio, quen contamina paga, e quen ten as competencias a de actuar, quen ten as competencias para reclamar ao toconao é o Goberno central. Hai que lembrar que a pérdida destes contenedores foi en praias portuguesas, e o non actuar non nos queda outra máis que actuarnos.